Berro Bambán, Velar e Edicións Xerais de Galicia presentan... Trece avisos. Historias para escoitar pola noite. Poucas persoas lavan a súa roupa a man, a non ser que non lles quede outra. Perdeuse o costume de ir aos lavadoiros, das conversas mentre se mollaban as prendas na auga, mentre se refregaban e golpeaban para eliminar as manchas. Polo día, lavar a roupa nos ríos acompañábase de risos e sabas estendidas sobre a herba ou entre as árbores para o clareo. Non se lavaba pola noite. Non tiña ningún sentido, sen luz para ver nin sol para secar. Os lavadoiros quedaron orfos de lavandeiras, inda que, ás veces, ao luar, algunhas delas aparecen, buscando quen lles axuda a retorcer a roupa. Ou iso contan. Son criaturas que non pertencen xa a este mundo por máis que queiran. Nestes tempos de internet e electricidade, pensamos que calquera persoa estará sempre localizada, que terá lanterna no móvil, que non se deixará sorprender por aparicións sobrenaturais nin entrará nas súas trampas. Temos confianza na tecnoloxía, na ciencia. E aínda así, cando vemos un antigo lavadoiro cuberto de musgo, temos a sensación de que algo se move por baixo das augas verdes. Algo que agarda a escuridade para asomar, ou a luz da lúa, e arrastrarnos ao fondo do esquecemento. Son Paula Carballeira e douche a benvida a 13 avisos, un podcast onde falamos sobre o medo, contamos historias e intentamos explicar o inexplicable para poder dormir pola noite sen temor aos pesadelos. As lavandeiras. Podo dicir con toda fachenda que xogo mellor ao fútbol que calquera do meu barrio. Agás Armando, que xoga igual de ben ca min. Por iso, non entendía a teima esa de que era perigoso que fose adestrar ás 7 da tarde no inverno, cando xa é noite pecha. Nunca tiven medo de ir soa polo camiño do río, nin de pasar por diante do lavadoiro, a pesar do que se conta. Hai moito que a auga estancada no lavadoiro ten esa tona que parece cubrir un segredo enredado nas plantas do fondo. Aínda así, din que nas noites sen nubes, unhas mulleres intentan lavar alí sabas brancas que relocen ao luar. Pero non se escoita o son da auga, nin o das súas mans refregando a roupa. Non se escoita nada agás unha canción, a que elas murmuran ata que a lúa se agocha. Pero eu non cría nas parvadas dos tempos da Santa Compaña, de lobisomes e ánimas en pena. A min o que me importaba era que me deixasen tranquila con aquilo do risco que supuña para unha rapaza volver por certos camiños. E que podía xogar ao fútbol no instituto e non quedar despois a esas horas cos cafres das casas baratas, que a partir de outubro se fai de noite cedo, e debía estudar máis e troulear menos. E como nada diso facía efecto, comezaban cos contos de medo. Xa foran 3 as mozas que afogaran xusto nese tramo do río, esganadas, e un par de rapaces, aínda que eles caeran na auga e tardaran en atopalos. No lavadoiro sentíanse voces e non se vía sombra ningunha. A última vez que pasei por ali volvía do adestramento con Armando, rindo e dándonos empurróns para chimparnos fora do camiño, de broma, ata que lle dei tan forte que realmente o chimpei e caeu a rolos á beira do lavadoiro. Cando me pasou o ataque de risa, fun onda el. E atopeime a Armando no chan.
coa boca aberta, rodeado por unhas mulleres brancas, tan brancas como as sabas que levaban. Ao notar a miña presenza, 3 delas viráronse. Eran as rapazas que morreran, afogadas, tristes, co cabelo enchoupado. Axúdanos a retorcer as sabas, murmuraron mentre se achegaban a min. As sabas pingaban sangue. Cada quen que lave a súa roupa! Berrei e boteime a correr. Un pescador atopou a Armando días despois, río abaixo. Supoño que el non soubo que responderlles ás lavandeiras e acabaría retorcendo as sabas, entrando na auga e deixándose arrastrar pola corrente. Supoño que, ao non falarlles, as lavandeiras coidaron que non podía cantar con elas. Supoño. Pero quen sabe? O único que teño claro é que non vou abandonar o adestramento. Tampouco vou evitar o camiño do lavadoiro. Mirei as lavandeiras e souben que dicirlles. Non hai criatura deste mundo ou do outro que me impida facelo que eu queira. Eu recomendaríavos non confiar moito na vosa valentía. Tal como ven, vai. Se nalgunha ocasión conseguides escapar do perigo, nada vos asegura que a seguinte vez teñades tanta sorte. Aviso número 7. Lavar de noite. Lávase de noite o que de día non se pode. Por iso as augas estancadas atraen espíritos atrapados, arrastrados alí pola corrente. Compre non achegarse ás escuras, a eses lugares onde nada se move. Un autor moi coñecido de relatos de terror e misterio, H.P. Lovecraft, introduciu nos seus contos criaturas que saían das augas. Enormes, viscosas, noxentas e poderosas como antigas deusas das profundidades. Pero nalgunhas tradicións orais, como a nosa, ao redor dos lavadoiros xorden as lavandeiras da noite, cun aspecto moito menos arrepiante, que poden engaiolarte coas súas palabras e facer que laves con elas, que sexas ti quen retorzas as súas sabas durante toda a eternidade, tal e como Lucía Domínguez lembraba aquel cantar da lavandeira. Era unha noite de lúa, era unha noite clara. Eu pasaba polo río de volta da muiñada. Topei cunha lavandeira que lavaba o par da iauga. Ela lavaba no río e unha cantiga cantaba. Moza que ves do muiño, moza que vas pola estrada, axúdame a retorcer a miña saba lavada. Santa María me axude e San Lourenzo me vaya. Desaparece a lavandeira como fumeira espallada. Onde as sabas tendera, poza de sangue deixaba. Era unha noite de lúa, era unha noite clara. Historias do ataúde. Estamos na sección Contos do ataúde, onde imos abrir este ataúde que temos diante, un ataúde de cartón negro, cheo de microrelatos que escribiron nenos e nenas de diferentes idades, así que imos ler algún deles a ver que toca hoxe. Veña. Pum! Cada vez pesa máis este ataúde. É que cada vez está máis cheo. Hoxe tócame a mí escoller algún e voulle pasar a Rocío. Veña, gracias, Paula. Vamos alá. A ver... este non está firmado. Entón... Di así.
Díxome a miña nai: todos os nenos están na cama. Mirei a xanela e dixen: e esa nena que? Na xanela había unha nena coa boca ensanguentada. Virei a cabeza e a miña nai non estaba. Hola. Que medo, que xiros. Aquí hai moitos xiros. Moitas imaxes. É que a mí lembrome a... Claramente. A Déxame entrar. Ah, sí. Bueno, claramente, sí. non sei. Bueno, tamén a Stephen King, a Claro. de Salem Slot. Vos mirades esa miniserie de... Como se chamaba? Salem Slot, non? Sí. É un rollo vampírico, que ese pobo empeza a ver vampiros, non? E entón, claro, persoas que enterran, despois aparecen. E unha imaxe mítica, eu lembrome porque estaban dando a miniserie e eu lera o libro e non quería ver esa imaxe. Que era dun neno que está na cama pola noite, sinte uns petos na xanela, no cristal, e ao mirar ve o seu irmán que morrera. Pero o neno ve o seu irmán aí na xanela, fora, e claro, el se levanta porque está fora para abrirlle Na a... xanela nun segundo andar ou El unha se cousa decata así. despois de que, claro, el vai, a súa intención é, está o meu irmán fora, voulle abrir a ventá. E lle Pero pide cando para vai, entrar, eu creo. claro, outro lle pide para entrar. Home, está ali petando, Que sabes? xa aprendimos neste podcast que os vampiros piden entrar. Claro. Que eu non me acordaba. Claro, é que é unha condición esencial. Entón, claro, o irmá vai a abrilo e ti estás, no, que non abra. E daquela, cando está abrindolle a ventá, se decata de que está nun segundo piso, de que o seu irmán non pode estar aí fora flotando no aire. E nese momento se transforma, o sea, a cara do irmán se transforma. Pero o que chama como co conto é que sexan nenos. Claro. Sabes, que quen estea petando sexa un neno, e quen conta que sexa como no conto, non? Hai un neno que está contando que ve unha nena. Bueno, aparte aquí con moito sentido de humor. Que a nalle está dicindo, estas horas todos están na cama, sabes? Sí, sí. E o neno ou a nena dicindo, bueno, e esa que? E a nai marchou ou De repente non porque o está. neno claro. de repente Vente a nai cambiou, marchou. o sea, mirou para nai, volveu a mirar. e a nai xa non estaba. É moi guai como consiguen facer, pasa en case todos os microrelatos que vamos lendo, como consiguen con cousas cotiás e coas cousas que pues, moitas veces te machacan, no? De no, veña, vaite deitar, que xa está, todos os nenos, tal, como esas retaílas darlles a volta para construir, pois eso, levalo ao mundo do terror. Está moi guai. Voces desde o alén. Queremos escoitar esas voces que nos chegan desde diferentes lugares, voces de persoas que saben sobre o medo, sobre os medos, que os escriben, os debuxan, os contan, os imaxinan e os comparten. Persoas que para nós, de algún xeito, son unha referencia nestes eidos misteriosos nos que nos movemos. Hoxe, en Voces desde o Alén, entrevistamos a Carlos Negro. Ele, profesor de Lingua e Literatura Galega, ten colaborado en diversas revistas de literatura e poesía. Autor de numerosos libros de poesía, ensaiou o xénero satírico no diccionario Abel Cebú. E no ano 2018 gañou o premio Jules Verne de Literatura Xuvenil con Aplicación Instantánea. Nos últimos anos, ven desempeñando un continuo labor de achegamento da poesía ao público xuvenil a través de recitais e obradoiros por toda Galicia. En 2018 recibiu o premio dos clubs de lectura que outorga a Asesoría de Bibliotecas Escolares de Galicia ao autor máis lido do ano 2017. Non cantan paxaros neste bosque é un libro de relatos onde o misterio está presente e, por suposto, o medo. Comezamos directamente pola primeira pregunta, é a primeira pregunta común que facemos aos nosos convidados, convidadas, porque nos gustaría saber cal é a primeira lembranza que che ven á cabeza cando falamos de sentir medo. A primeira lembranza do medo é un pouco imprecisa, porque eu debería ter ao redor dos 7, 8 anos, e está asociada á televisión, curiosamente. Porque eu lembro que de estar a ver na miña casa, na familiar, pois unha serie así que teño a idea de que era británica
E en esa serie había un detective e había que resolvía casos así sobrenaturais. E nese episodio que me causou tanta impresión había un cabalo branco. E o cabalo branco pois facía ruído cos seus cascos, pero era invisible. E entón era como unha presenza fantasmal que mataba a xente ou atacaba a xente e claro, dáballe un golpe cos cascos, pero ti non vías o cabalo. E claro, eu creo que aquel episodio, sendo tan neno, tan cativo, me provocou unha fonda impresión. De tal maneira que cando esa noite fun para a cama, debía ser tamén unha noite de inverno con algo de temporal, e eu vivía nunha casa ao lado da subestación de Fenosa onde traballaba o meu pai. Nesa casa zoaba bastante o vento cando viñan as treboadas e os temporais, os trebóns. Pois lembro que me metín na cama xa algo asustado e, claro, coincidiu que aquela noite houbo ruidos, un ruido así como de unha porta que batía, que eu asociei inmediatamente aos cascos do cabalo, porque na miña imaxinación aquel cabalo branco invisible da serie que vira estaba subindo as escaleiras da miña casa e se achegaba pouco a pouco á miña habitación para atacarme. E como era invisible, claro, eu non o podía ver. E creo que despertei aquela mañá bañado en suor e pensando que o cabalo estaba ali. Despois contei isto a miña nai tranquilizoume, como fan todas as nais, dicindo que era nada, que fora o vento, estas cousas todas, pero cando saín ao xardín que rodeaba a miña casa, descubrín que había cerca da ventá que daba ao meu cuarto unhas pegadas así de como de cabalo ou de egua ou de besta, eu non o sei. Entón arreguizouseme outra vez o cabelo. E claro, casi sentín que o cabalo estivera ali e que fora verdade todo o que me pasara pola noite. Que bonito, eu creo que como a ti moitas veces escollemos esas explicacións, non? Que nos leva á imaxinación. Ti por que pensas que pasando tan mal o medo é algo tan atractivo, especialmente para a xente máis nova? En primeiro lugar, creo que o medo é unha emoción moi primaria, non? Moi perturbadora, moi que sentimos todos os seres humanos nalgún momento. E cando trasladamos o medo á literatura, transfórmase en certa maneira. Quero dicir, os medos reais ou do mundo que consideramos real moitas veces son físicos ou percibímolos como algo racional, algunha ameaza pois que podemos percibir que nos pode facer dano. En cambio, o medo literario é un medo imaxinativo, é un medo que nace da imaxinación e, aínda que nos fai sufrir e que nos pode inquietar, desasosegar, temos a sorte de que corporalmente, normalmente cando lemos un conto de medo, estamos nun lugar seguro, nun lugar tranquilo, nun lugar protexido, no noso fogar, na nosa casa, no noso sofá preferido, mesmo na cama, e sentimos un ambiente acolledor que nos protexe dese medo imaginario, que é todo o contrario da realidade. Na realidade moitas veces sentímonos desamparados ou incluso atacados ou incluso con ameazas reais e entonces usamos a imaginación para escapar desa ameaza que nos pode facer dano. Eu creo que parte do placer do medo está nesa paradoxa, non? De que os contos de fantasmas en realidade protéxennos do terror da realidade. Mira, ti dentro de Non cantan paxaros neste bosque, que é un libro que remite a moitas, como dicilo sin repetir referencias, non? Neste eido do terror. E a mí gustaríame saber, do terror, do medo, do misterio, non? Do suspense, cales son esas referencias para ti? Ben, Non cantan paxaros neste bosque é un libro de relatos de terror, dun terror que eu diría atmosférico e que máis que o pánico ou un terror así absoluto inxírese un pouco nesa tradición dun conto, como diría, de desasosego, dunha inquietude atmosférica, non? Que ten que ver sobre todo cunha tradición de relatos que sempre me gustou ler desde a adolescencia, que son os relatos de fantasmas, e sobre todo na tradición do relato anglosaxón, non? A ghost story. Entón, eu levo moitos anos lendo ese tipo de contos onde
hai unha presenza sobrenatural máis ou menos obvia, pero que se vai manifestando nun mundo que podemos entender como cotián, como achegado a nós. E a min ese contraste entre unha realidade próxima, cotián, incluso familiar, incluso burguesa, e un elemento que ven a romper as normas da realidade sempre me interesou, sobre todo a nivel técnico, porque creo que o conto de fantasmas, que é algo breve, require dunha grande exactitude, dunha grande precisión para causar ese efecto de medo, de desasosego. E como de súpeto dixeches ti, vou escribir este libro, non? Porque queda aí como, non sei, como algo diferente na túa traxectoria literaria. Sí, ás veces temos retos, non? Cansamos ou temos momentos que dicimos, pois voume atrever a facer algo diferente, non? É certo que a poesía é o que máis practico, e o que máis me gusta, pero é certo que quería dicir, bueno, vou probar contos de fantasmas, en parte porque tiña esa tradición toda lectora que me axudaba, que me daba modelos a seguir, e en parte porque tamén era un reto tratar outros temas, non necesariamente de medo, a través deste xénero. E para min era como unha homenaxe aos clásicos do xénero e ao mesmo tempo un reto de actualización e de dicir, pois eu tamén podo. Pero quedei contento, ademais foi unha experiencia de escrita moi pracenteira, moi de dicir, a ver si, como meto o fantasma, como a meto neste relato? Onde vai aparecer? Por que non nunha piscina? Por que non nunha gasolineira? Por que non nun chalé de diseño? E así foi, como unha especie de xogo e de homenaxe. Ainda que no teu caso a primeira lembranza pois tamén ten moito que ver con esta pregunta que adoitamos facer para pechar as entrevistas, un acontecemento real que che acontecese a ti e que te provocase arrepíos, que che provocase así esta sensación de desacougo tan achegada ao medo da que falabas. Sí, no libro de Non cantan paxaros hai un conto que se chama Selenoclamis estadea, onde fago unha especie de exorcismo con un dos medos máis vívidos, máis reais que eu padecín durante toda a miña vida, que foi o noxo, o pánico que me provocan sobre todo as lesmas, non? Como eses animais así babosos, un pouco, pois non sei, reptilianos e tamén así húmidos, e non sei, sempre me causaron moita repulsión. E a experiencia máis vívida que teño dese medo, real para min, porque o vivía como tal, é dun pesadelo recorrente que padecín durante anos, sobre todo na infancia. E era que eu nese pesadelo aparecía eu, de neno, obviamente, diante ou na entrada dunha especie de prado xigante, pero xigante, a mellor como varios campos de fútbol, con un verde intensísimo, un verde así liso, con a erva dun verde así de outono chuvioso, e ao fondo dese prado creo que estaba unha casa que podía ser a miña casa, e eu tiña necesidade de cruzar ese prado para regresar ao meu fogar. E un detalle, eu estaba descalzo, ía cos pés descalzos. E a medida que me iba adentrando nesa erva tan branda e húmida, descubría que o camiño, que toda a superficie do prado estaba cheo de lesmas. E cada vez había máis lesmas a medida que avanzaba, ata que chegou un momento que sentía unha suor e un pánico porque eu tiña que pisar esas lesmas cos pés descalzos e empezaba a correr e iba como sentindo ese ruido de chof, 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 de ir pisando as lesmas de tal modo que chegaba un momento que berraba, suaba e despertaba, non? E ese é o meu pesadelo predilecto para contarvos e para compartir. E agardo que nunca teñades esa sensación de ir pisando lesmas cos pés descalzos durante moitos metros e sentir como que estás chapuzando. Ata aquí chegou este episodio de 13 avisos. Moitas grazas por acompañarnos. Que pasedes unhas boas noites e un consello, non fuxades do medo.
espantádeo.